é primo carnal. O sea, miña nai e seu pai eran hermaos, digo primo, hermaos. O pai de Tino era o irmão maior de 13 hermaos, que eran 13 hermaos. Bueno, e hai unha cosa moi curiosa do Manolo este, o Manolo, o pai de Tino, que era un tipo moi célebre, non? Entre outras cosas, dicíalle meu pai, deixa vir Alfredito pa aldea, porque, bueno, el tiña fillos, claro, tiña bastantes fillos, 6 fillos, me parece que eran. Aprende máis ali na aldea que na escola e tal. E meu pai, a pesar de ser, me deixaba ir, que eso, pensando despois, anos despois, me chamaba a atención, non? Porque entre un tipo que era o Manolo, que era así era juez de paz, que ali en Lousada era un cacique, por que non decilo, non? Pasa que a mí me caía moi ben, era moi cariñoso, moi simpático, e facía cosas moi divertidas, como, por exemplo, collía o papel de fumar e sempre quería que estuvera ao lado del, para que aprendera, non? E el tiña un responsable de todo, porque daquela tiña moitísimo, non? Ahora teñe menos porque foron vendendo. Meu primo segundo, que foi o que heredou aquelo, que heredaba Tino, pero Tino non quiso heredar nada e dixo que non, que ele era pintor. Fixo como a mí co Pepe que eu era pintor, que non quería saber nada de levar todos os barcos de Pescanova, nin que non... Que a mí aquilo non me gustaba, non? Non era responsable dos barcos, se afundían ou non se afundían. Pero collía o papel de fumar e pasáballe a lengua pola goma. E collía e arrancaba, non? E eu que estaba ali ao lado, dicía, como é posible que faga eso? Daquela eu ainda non fumaba, pero me chamaba a atención como pegaba, como depois lle pegaba ca saliva, e até que saliva tenía o personaje. Bueno, o detalle foi que el baixaba un día a semana aquí que ahora me acordo porque eu baixo normalmente un día a semana aquí, a Lugo. E entón, compraba tabaco no estanco, non? Compraba librito de fumar para liar, non? Iba a limpiar os zapatos a Santo Domingo. Non cualquier sitio, Santo Domingo co mismo fulano, non? Iba a comer os fornos, na baixada encima, en frente ao Gran Teatro. E non sei que algo máis facía, non sei, non me... cortaba o pelo e se afeitaba. Arreglaba a barba, tiña algo de barba, non? Pois resulta que saliulle todo mal, non? O tabaco tal, o outro limpiolle, en vez de limpiarlle os zapatos, limpiolle os calcetís, agarrou un cabreo de carajo, foi comer, non lle gustou a comida no fornos, que iba sempre, non? E resulta que volveu a Lousada, abriu unha ventanuca que tiña pequena no cuarto del, que daba abaixo, que estaba no segundo piso, e dixolle a irmão de Tino, Manolito, que estaba en Barcelona, en Pescanova, ese quedou en Pescanova, e dixo, Manolito, reúne a familia, teño que falar unha cosa. Reuniu a familia, a muller e os fillos, todos os fillos e tal, que eran 6 ou 7, coa ventana aberta, estuvo media hora ali debaixo sin decirle nada, todos tiñenlle un respeto de carallo, non? E dixo, sabéis o que vos digo? Que Lugo está chamado a desaparecer. Tras, cerrou a ventana e se meteu na cama 3 días. Pensaron que morría. 3 días metido na cama, non? Porque el dormía, el andaba con a boina, non? E baixaba a boina para aquí, pero dormía así, non? Ca boina aquí agarrada na nariz, aquí, ca boina, non? Así para arriba. Dormía para arriba. Que eso, dixo Tino, sí, sempre dormía así. Para arriba, non? De lado ou tal, ou para baixo, como fora. E pensaron que morría, de 3 días na cama metido, chamaron ao cura, chamaron ao médico e o cura, non? Entraron por ali, que despertou, fora de aquí, tal. Manolito, tráeme a pipa. Puxa fora a pipa, se levantou e a tomaba o lugo.
Sí, había unha familia no pobo de moitos fillos, debían de ter 8 ou 9 fillos, todos eles cantaban ben, entón os pais e todos os fillos iban polas parroquias limítrofes a cantar os reis, e viñan polo pobo tamén. Había festas moi significativas. No Nadal, a festa do Galo, que era para todos unha festa, ir á misa das 12 da noite, despois de cenar unha cena distinta dos demais días, e era moi placentero a noite de Nadal. Eu recordo, coincidiume moi poucas veces, e gardo recordos de no pobo do lado, en Fonfría, que limita co pobo onde eu nacín, que facían unha especie de representación, e recordo que outro compañeiro meu e eu, claro, éramos moi nenos e non nos deixaban ir a esa festa do Entroido, ir a unhas matas que había cerca de onde o facían, e detrás das matas mirando, o que era unha representación, pero nada máis de tipo satírico, con canto de coplas e demais. Sí que tiña moita fama e os maiores xa iban a celebración do Entroido en Ansemar, que é un pobo que está relativamente cerca, por detrás do Castro de Viladonga, e ali sí que tiña moita tradición o Entroido. Polo demais, disfraces sí que non había, porque non, estou falando dos anos 50, disfraces sí que non había. Da nosa aldea o Eceomo, que como lle chaman por ali ao santo, é o Santaciombre, o sea que é unha deformación de Santo Eceomo, San Aciomo, Santaciombre termina, que é o 14 ou 15 de setembro. Esas son as parroquiales, aunque o patrón da parroquia é San Pedro. Sin embargo, por San Pedro non se facía ningunha celebración. Todo o redor si había festas en todas as parroquias, e era a diversión que había. O ir ás festas era unha camiñata hasta o lugar en onde se celebraba a festa, de todos os veciños xuntos. Chegábamos ali, e o que se facía era tomar o que hoxe lle chamaríamos unha clara, que era gaseosa con cerveza. En comunidade, cada un pagando a súa parte, ali estábamos un rato, o sea, a vida comunitaria trascendía incluso do mesmo pobo. Para o regreso igual, regresábase todos xuntos, era curioso. Era distinta a festa en Pol, no pueblo que hasta os anos 60 tanto foi capitalidade do concello. Era unha festa a donde se iba, en vez de ir a festa pola tarde, normalmente había moitas familias que xa se iba coa comida, e se celebraba unha comida campestre nun prado que hai ao lado onde celebraban a festa. Era a festa, por decirlo, un pouco distinta das demais do redor. Pois as extraordinarias era, sobre todo, a parte do que se podía facer na casa, como era unha empanada, un cocido, xamón cortado que non se podía comer todos os días, ternera, que era un plato que se comían esos días, cordero ou cabrito, según, e postres variados, que os postres eran sempre caseiros. A Otero Pedrallo daba gusto escucharle, y los etnógrafos gallegos tenían sus tertulias en aquellos congresos a los que yo asistía, y siempre me acuerdo de una anécdota de Pedrallo. Bouzabrei me dice: «Tú puedes falar bien galego», y Otero replica: «Sí, pero el galego de José Luis es de Lugo, y el galego de Lugo no es galego. Para él, la lengua tenía que ser la de Ourense, la del interior». As principales festas do ano tiñamos o San Ramón en Bolaño,
a Santa... No, a Santa Lucía non. O San Ramón, a Santa Eulalia e a Festa Nova. Eran estas festas que había sempre. Había comida, había invitados, e había, claro, comida, e había ali unha banda que se fixo varios por ali, era o que se tocaba. Ou se non, bueno, o que tocaban, eso era distinto. O que dicía eu, de que estábamos nunha pendella, co acordeón e con todo eso, pero eso era os domingos á parte. Eran as salidas que tiñamos. Non se cantaba moito, era máis muiñeira, de bailar, muiñeira, paso doble, e eso. Pois os bailes da hora xa nada, Bueno, un tango máis ou menos, pero non se sabía bailar. Con todo eso bailabas o tango, pero non o tango, tango. Non, porque total, é un pueblo que está tan abaixo que non, nin se salía. Se viñamos a Castroverde, hasta tiñamos vergüenza, era un caos daquela. Subíamos a costa que hai que subir, e xa ao mellor aparecía algún deses tal e cual, con nosotros aí a chamarnos 100 cousas, sí. Xa eran máis señoritos, sí. Nosotros éramos máis cobardes, máis, non sei, como se fóramos outra categoría máis baixa, non? Que o queríamos ou que a nosotros nos parecía que estábamos máis atontados, non sei. Ora bien, o profesor do que tuvemos nosotros viñan de Castroverde, viñan de moitos pueblos a clases particulares, Cuidado, Xente que ao mellor foi para despois estudiar, que se estudiaba moi pouco, Pódese dicir en Bolaño, na miña edad, 1 ou 2, que fixera carreira. Mi padre tuvo su último destino como notario en Madrid y allí siguió relacionándose con los toreros. Era tal su afición que durante muchos años, hasta su muerte, usaba sombrero cordobés, y eso que era do Valadouro. Desde luego fue un gran aficionado taurino, tanto como empresario como por sus amistades en el mundo de los toros. Era unha educación clasista nese sentido, en que, tendo a obrigación eles de que estivésemos todos xuntos, nenos, nenas, lóxicamente, naquela etapa non se podía, éramos nenos solo, que era como se eles tiveran raiva porque tiñan que atender a ricos e pobres ao mesmo tempo. Os curas eran escolapios e eran todos de fora. Só había un, o padre Santiago, que era galego e que era o que nos entendíamos os nenos moito mellor. Non en sí polo idioma, porque ali, lóxicamente, falábase español por orden, é dicir, xa non se podía pensar de ninguna forma nova, pero el era moi humano e tiña interiorizado eso e entón facía o seu xogo, era como o contraste que podíamos ter. Pero todos eran normalmente casteláns, navarros, que lles gustaba zumbar, que era gusto. E cando enseñaban algo, sempre deixaban en ridículo ao sector pobre. O mellor facíanche unha pregunta, simplemente con medo que tiñas xa ni na contestabas. E entón era a burla, non? Utilizaban... E despois, había que ir a misa, sempre, todo se facía andando en fila, nós íbamos sempre de últimos, e ao mellor decían que había que apurar, os últimos non podíamos apurar, entón era os que levábamos toda... Interiorizabas realmente que ti eras algo malo, algo aparte. Non cho decían expresamente, pero toda a actuación levaba que eso fose así. De tal forma que ao mellor os pais dos nenos ricos, ademais entre comiñas, non, entre vírgulas, porque eran pois os fillos de xente profesional, ao mellor técnicos ou médicos ou tal, pero eso era para nós a clase así.
un pouco distinguida, e Somonforte hasta hai pouco, tiña unha forza tremenda, o casino frente ao Círculo das Artes, non era o nome de Círculo das Artes, pero vamos, era un círculo así, do tipo de Lugo, pero era da xente humilde, para outra xente había o casino. Eso levou a moito complexo, incluso nas xeracións que nos educamos, eu vin tamén cando xa éramos maiores que iso quedou moi fixado na mentalidade de moitos pequenos, de moitos nenos, que os levou a actuar dunha forma determinada. A rebeldía non era fácil, non era fácil que ti, pensando e dicindo atavos, primeiro neses anos, porque eras moi neno, pero despois iso iba marcando moito. O que me queda, así como neno, é que éramos moi poucos con respecto aos outros, o cal non pode ser, pero a sensación que eu teño interior é esa, que é unha cousa curiosa, non? 8, 10 anos son unha etapa moi inicial en todo, e era un ensino de aprender prácticamente, como se dicía daquelas reglas, non había outro tipo de cousa. Despois, posteriormente, pero xa moi adiante, cando xa pasamos ás academias privadas. Eu xa pasei á Academia Balmes, e aí xa nace a historia, por exemplo, como Manuel María, que era profesor aí, é dicir, que na etapa xa da adolescencia eu teño un ensino de academia privada, porque non hai instituto, só hai en Lugo, e viñamos examinarnos a Lugo. Entón aí xa, claro, xa aparecen outro tipo de cousas, aparece xa unha contradición en términos políticos, porque a Academia Balmes está montada por un matemático de Ferrol, García, que era fabuloso e que era republicano, que estuvo represaliado, polo tanto, veuse para Monforte un pouco como exiliado, e ali pudo montar algo deso, e aí empezan un pouco xa as primeiras contradicións, é outro mundo. Siendo un niño de 7 años, cuando le correspondió a Tui hacer la ofrenda al Altísimo del antiguo reino de Galicia en la Catedral de Lugo, yo fui quien la aportó. Y pensé, tiempo después, que en aquel acto había algo más sobre mi vinculación con Galicia. Meu pai salía algunhas veces polas casas que era zoqueiro. Eu teño unha fotografía con el cas zocas diante. Sí, señor. O maior a carpinteiro, o segundo a barbeiro. Pero José Manuel e o outro. E despois empecé a fumar. O pelego era iso, que éramos 5 homes, 4 irmãos, e o pai 5 homes, e naide fumaba nada máis que eu. Entonces eu tiña as cartillas que daquela estaba o tabaco racionado. E daban a min e eu vendía o tabaco. E despois, pola compañías, claro, dos outros, collín o vicio de fumar. E o irmão que viva andaba detrás de min para a leña. Total, cartos non tiña, sacaron as cartillas, cartos non tiña, tabaco tampouco, sembrábase entre o maíz, porque o roubaban. E despois, o que lle gustaba o tabaco máis fuerte, secaba á sombra, e o que lle gustaba máis suave, secaba ao sol. E a varilla do tabaco picábase ben picadiña, e eses, polo general, sempre usaban un librito Sol, que era o papel moi fuerte, que era de librito e si non era dese, se eu digo ben, de cizás, ou como se dice así. Si, señora, saqueime de fumar obligado, nunca volvín nin en bodas, bautizos, de juergas, botar outro cigarro. E despois había o tabaco xa que viñan feitos. Teño que contar a anécdota dun veciño, porque fumaba tamén. E había que sacar o tabaco que había ideales ou algo así. E había que sacar, dasme un cigarro,
no, dasme lume para ese cigarro que me vas a dar. E había que darlle o cigarro, porque se lle daba o paquete para que collera, dicía, oyes, colluche un para ahora e outro para despois. Polo pronto había que sacar o cigarro e darlle. Anécdotas de xente maior. Encontraba polo camiño e dicía, oye, de onde ves e pa onde vas, que así sei tanto como a ti. E así mismo. Que agora non hai nada disso, porque xa a juventud non para, os maiores moi pouquiños, contados, pero anécdotas así, e paraba a falar algo. Ai, as plantas non sei de onde viñan que traían semilla, e despois, como quen sembra leitugas, e despois trasplantábase. Pero no medio do maíz, para que non o vira naide, porque o roubaban. Pero íbamosles ás festas, e naquelas nas festas dos pueblos, un home, pero polo general era unha muller. Levaba unha manta e puña ali cousas que vender, entre elas unhas bombas que explotaban por contacto, tirabas que viñan metidas en sarrín, non, e compraba algunha, despois iba polo camiño, e onde iban rapazas, pois tiraba unha bomba por asustar. Mais son os foguetes pequeniños que subían, e vendía tamén tabaco, por cigarros. Entonces recórdome que comprábamos un cigarro, jolines, plantábamoslle lume, andábamos así, co cigarro botando fume e mirando a ver se miraban para nosotros, facéndonos máis homes, e si, sin darnos cuenta o que viña detrás, pero así, e pasábamoslo ben. Pero a los 3 años, me dicen, quizá fuera 3 años, 9 meses, que cogía papeles del suelo para leerlos. Y nada, para leer. Y leía de todo. Escuchaba, inclusive hasta la Pirenaica, pero la BBC de Londres, y sí, París, que decían, y sí, París, y todo aquello. Te enterabas de lo que ocurría en España. Te tenían que entrar fuera y no. Pues en Navidades ocurría porque de niño te gustan todas las fiestas, aunque haya un poco de turrón, muy limitado en aquellas fechas, ¿no? Pero sí, la gente sobre todo hacía un pequeño esfuerzo para esas fiestas. Y feliz. Ahora, sí, le gustaban, pero no teníamos vecinos que cantaban después por ejemplo, en Nochevieja, o así, en Reyes, la víspera, ¿no? Mi profesor de matemáticas particular, porque era casi familiar, me llamaban el Alejado, fue Alejandro Osés, don Alejandro Osés, que era teniente coronel del ejército, que diera clases a Franco, y estaba recluido, detenido en domicilio, porque el teniente coronel de línea de la Guardia Civil había estudiado en la academia con Osés, y basado en eso, la confianza y la fianza se la dio el teniente coronel, que bajo su mandato estaba detenido, y estaba en la calle del Progreso en el número 32 y 33, que es donde salen las galerías a la calle del Progreso hoy. Ahí conocí a don Primitivo, conocí al Barrán, conocí a Quescosé, al hijo de la Caloura, que era Martínez,
era hijo de la Calora y era profesor. Y después terminó siendo su director general de seguridad, que fue el famoso tratadista que logró conectar para que no nos invadiese la Marcha Verde. Pues esos fueron mis profesores, algunos de ellos, los que estoy diciendo. Ahí corté después el bachillerato, porque a mí me pasaba como a usted. Las matemáticas fue como al gato. Pero claro, había que hacer matemáticas. Y entonces yo, visto que había que hacer matemáticas, me fui a la Escuela de Comercio, que en aquel entonces la Escuela de Comercio no impartía nada más que el primer curso de comercio. El segundo y el tercero, para hacerte perito, tenías que ir a probarlo, a presentarte en La Coruña. Luego no te impartían clases de comercio. Ahí cambié los papeles, en vez de ir para letras, lo que me decía usted antes, en su caso, me fui para matemáticas. Y ya cuando empecé a dominar un poco la matemática, tendría yo ya 16 años o 17. Pues un amigo de mi padre, que estaba establecido en la calle de la Reina, en un negocio que se llamaba Casa Mota. Y Casa Mota era de un tal Benigno de la Mota. Y a mí me permitían ir a trabajar a ese almacén en plan de amanuense, de hacer las facturas a mano, todo aquello que se hacía. Y yo iba por el callejón que hay subiendo de la Gran Bretaña hasta arriba, hasta donde se hizo la casa que da a la calle de la Reina. Se entraba por ahí también al almacén. Yo entraba por ahí porque de aquella el seguro de enfermedad hasta los 14 años no te acogían. Y si estabas sin asegurar, pues me venía la inspección y les daba palo. No querían tener gente sin asegurar. Y a mí me tenían porque pasaba como si fuese un familiar. Y así empecé yo a las matemáticas. Después, de ya tener un poco dominado lo que era el tema del comercio y tal, pues me dediqué a hacer entrevistas periodísticas en El Progreso. Estaba en El Progreso de aquella, a mí me quería mucho, don Eladio Cornetti, el pájaro negro, porque iba vestido de negro todo su vida desde que le mataron a un hijo yendo de caza. Y se puso de negro hasta que se murió. Eladio Cornetti era el redactor jefe del Progreso. Estaban Rivera Manso, que era militar, estaba Juan María Gallego Tato, que murió el pobre, Alejandro Armesto,